punto segundo é a fixación de festas locais en 2019, como todos os anos, seguindo contendo os festivos locais. Sería o 22 de abril e o 6 de agosto. Alguma cousa? Probamos, non é? O punto terceiro é unha moción de BNG para acordar axudas ao deporte base. Bueno, tal e como xa falamos, creo que por terceira vez aquí, a primeira vez foi cando o grupo de goberno se negou a tramitar esta iniciativa pola vía de urxencia. Despois volvemos a tramitalo na propia comisión. Entón, bueno, é unha iniciativa que parte das reunións que tivemos con algúns dos clubs do Concello, moitas destas xuntanzas a instancia dos propios clubs, nas que nos transmitían que tiñan unha serie de necesidades, unha serie de carencias, e na que nos instaban a que de algún xeito, por parte do propio Concello, se tratasen de implementar algún tipo de medidas que lles permitise solventar estas situacións. Son clubs de moi diferente índole, algúns prefiren decir que se fagan termos xenéricos, e, moitas das necesidades que os clubs nos trasladan teñen que ver con necesidades de materiais, de equipaxes, algúns tamén de cuestións de índole superior, como poden ser necesidades de pistas, etc. En todo caso, no que ten a ver coas necesidades inmediatas dos clubs que eles propios nos manifestan que de cara a principio de temporada poderían solventarse, pois nos pedían que de algún xeito se abrise unha liña de axudas, porque o que había a toda agora non lle resolvía o problema. Entón, creo que é algo que nos pode permitir un acordo de todas e todos. Eu creo que é algo no que todos podemos atoparnos, que é a necesidade de axudar o deporte base, e a proba é que, poucos días despois de registrarmos esta iniciativa, algúns dos puntos que se contemplan na propia iniciativa, como a de organizar uns cursos de monitores de fútbol base, na que me consta que, a igual que os propios clubs nos lo trasladaron a nós, entendo que, lóxicamente, tamén se vos trasladou a vos. Entón, creo que é algo no que, lóxicamente, todos podemos coincidir, e creo que tamén todos podemos coincidir nos outros dos puntos que se contemplan na moción, que é que se abra unha liña de axudas dotada de cando menos 15.000 euros. A cantidade, lóxicamente, é unha cantidade estimada que, incluso pensando despois, pode ser que nos quedamos curtos. En todo caso, é algo que podemos valorar, que eu creo que incluso nesta cantidade podemos chegar a un acordo e incrementalo, porque sí que é certo que a pouco que facamos un estudo non cubrir as necesidades. Sí que é certo que falando con eles e facendo así unhas contas moi precarias, se me permitides, cos clubs a priori poderían paliar algúns dos problemas iniciais, pero non a totalidade deles. Entón, tamén instamos a cadar un acordo nestes termos, tamén coa posibilidade de que negociemos esta cantidade, e tamén outra cuestión que nos trasladan, aparte, creo que con unanimidade, que é a necesidade de que, por parte do Concello, poida implementar algún tipo de axuda no que ten que ver na tramitación de algunhas destas axudas. Nalgúns casos, dícenme que de algún xeito si conseguiron que se fixera, noutros casos, dícenme que non, pero que sí que estaría ben que houvese unha pauta, unha canle para tramitar ese tipo de axudas. Por lo tanto, eu creo que algo, insisto, no que podemos atoparnos todos, creo que algo, unha necesidade obxectiva, unha necesidade trasladada polos propios clubs, e creo que ese é o sentido da nosa iniciativa, traer a este pleno este acordo. Pois o tema do deporte base é algo que non sempre a verdade é que sempre nos preocupou, e de feito levamos traballado moito no deporte base. Falades na exposición de motivos dos atrancos que se atopan os clubs. Eu creo que, sinceramente, creo que co Concello poucas veces puderon ter un atranco, porque creo que sempre se trataron coa máxima dilixencia, non? Decías que algunhas das iniciativas se fixeron despois de haber presentado a moción. A verdade é que non é así. O tema do curso de entrenadores estaba solicitado para que xa non só polo Concello, sino por todos polo Club Deportivo Alcade, o Club Deportivo Soutomaior, o Arcadia e o Concello,
xa con fecha 20 de abril, teño aquí o correo electrónico, podes constatar no que xa se solicitaba que por parte destes clubs se solicitaba de un curso de instructor de fútbol básico, entrenador básico, bueno, que habilita. A verdade é que isto estaba xa solicitado en abril, a verdade é que tardaron tempo en poñer en marcha, porque isto que nos fai, sabedes que é a Federación, e a verdade é que foi un auténtico éxito, pois que nos dixo a Federación que foi un dos que máis asistencia tuvo, pois, os que levan feito en Galicia. Non sempre tuvemos, a verdade que polo deporte base sempre tuvemos moita preocupación, pero non só polo fútbol, porque, como sabedes, a raíz das escolas deportivas municipais que levamos celebrando dende hai moitos anos, pois surxiron diversos clubs. Temos o club de patinaxe que surxiu a partir das escolas municipais, que ainda non había escolas da Diputación daquela, sequera, foi unha iniciativa de escolas municipais. Surxiu un importante club de patinaxe, que hoxe en día é dos máis importantes. Surxiu, que tamén o club de tenis e de pádel, que tamén hoxe en día teñen moitos rapaces xogando, e de fútbol, por suposto, que, por lo tanto, é certo que temos moita preocupación desde hai moito tempo polo deporte base, e dicir que no punto terceiro, onde solicitades que os clubs deportivos, que se lle informe das líneas de axudas e que se colabora na tramitación, que preguntedes a quen lle preguntedes, é que non só se lle informa. Eu non sei se hai alguén que quede, pero podedes preguntar a inmensa maioría, é que non só se lle informa, se lle cubre, se lle tramita, se lle entrega, se lle fai o seguimento e ao final se lle fai a tramitación da xustificación. Quer dicir, se lle fai absolutamente todo. Podedes consultalo cos clubs que teremos todos moita relación. Por tanto, eu creo que nese tema, xa digo, non só os informamos, sino que lle axudamos a facer toda a tramitación, incluso a hora de xustificar as subvencións. Por tanto, eu creo que estamos lle dando un apoio moi importante a todos os clubs. Seguramente non será o total, pero quero dicir que un apoio, moi importante. Por tanto, nós imos absternos nesta moción, porque a verdade é que prácticamente o que ti dicías está todo feito, pero non porque presentar desa moción, senón porque xa son cousas que se facían e outra que se fixo e foi, xa digo, no mes de abril solicitado, e, por lo tanto, vamos a estar, e nos parece que isto, a maioría das cousas están xa realizadas. A ver, varias cousas. Eu creo que en calquer acto de goberno, pero máis nas que teñen que ver con o deporte base, eu creo que o importante nestas cuestións é resolver os problemas e non xustificar actuacións. Eu creo que cando traemos iniciativas a este pleno, creo que o verdadeiramente importante, para o que creo que os veciños e as persoas que traballan nos clubs se dirixen a nós, a nosa función que temos como corporación e como representantes de todos os veciños e de todos os clubs, é resolver os problemas que as propias entidades deportivas nos presentan. Eu creo que, incluso, mira, que podemos coincidir en algún punto, e creo que ademais que é positivo que así sexa, pero eu creo que cando son as propias entidades deportivas que nos están trasladando algúns problemas, aparte algúns que teñen que ver directamente co que ti viñas a decir, por exemplo, co tema das tramitacións, eu entendo que dentro do Concello, intentedes dicir, digades, afirmedes, que se tramita, se fan as dilixencias, que pasa? Que a nós, algúns clubs, nos transmiten que iso non é así. Algúns clubs que nos din que, claro, que saían esta axuda, se non nos tiverésemos enterado antes, poderíamos tela tramitada, pero enterámonos tarde, non tiñamos capacidade de tramitala, ao final pasou o noso prazo, e isto foi, cando menos, no concreto, 2 clubs deportivos do Concello. Cando menos no concreto, que a nos non o dixeron. Entón, eu entendo que a función dun goberno sexa de algún xeito defender a súa xestión. Agora, eu creo que a autocrítica é un elemento fundamental para que podamos mellorar. Vir aquí dicindo, que isto é Arcadia feliz
do deporte base, bueno, pois a nós o que nos trasladan os clubs non é esa realidade. Que hai cuestións feitas? Sí, sí que as hai. E ademais, a mí non me dá prendas en decir que se cadra no deporte base non é as áreas do goberno nas que peor se está. Creo que hai moita marxe de mellora, creo que hai, moita. E creo que nos últimos tempos, moita máis. Ora, a mí non me dá prendas en decir que, así como teño que decir que moitas das áreas de goberno, do meu punto de vista, teñen unha xestión catastrófica, bueno, pois creo que esta é menos catastrófica ou a menos mala. Habendo, insisto, moita marxe de mellora. Agora, eu creo que o problema está na visión que está dando o goberno local do que pasa. É dicir, negando realidades non se resolven esas realidades. Entón, eu creo que hai problemas evidentes, problemas obxectivos que nos trasladan ao propio club. Pois eu creo que é importante escoitar. Escoitar. É dicir, aquí falábamos da cuestión de se o rexistro foi o 20 de abril ou se foi antes despois. É dicir, a nós esas cuestións a mí non me importa o máis mínimo. É que chega primeiro, cando xa chega segundo. Eu digo, nós estamos para cando un club nos transmite unha necesidade, nós cumprir co noso labor. E vos sodes absolutamente conscientes de que igual que vos las trasladaron a vos, neste caso, trasladaron a nós, entonces, nese caso, creo que afortunadamente, adoptando o camiño que se adoptou, pois conseguiuse facer un curso que hubo, bueno, unhas cuestións tamén dese curso que máis pa diante seguramente teñamos que tratar. E, polo tanto, bueno, pois eu creo que estas cuestións, algunhas están feitas, algunhas que non, pero, insisto, creo que o importante é sermos conscientes de que se nós traemos esta moción non é porque nos a saquemos da manga, non é porque nos digamos aquí hai estas carencias, aquí estas necesidades, aquí non. É porque nos los trasladan os propios clubs. E todo o que está aquí, cando falamos de atrancos que se atopan, e te dicías, eu creo que non hai ningún club que diga que non se atopou con algún atranco do Concello. Pois eu digoche que sí. Pois eu digoche que... Dicen que non haya ningún, ao contrario, acabei dicindo que seguramente non... Eu entendino así... A súa totalidade acabei dicindo... Pois non sei se é así. En todo caso, revisarase... dito dun xeito ou do outro. Quero decir que eu asegúroche que hai clubs que me din que se atopan con atrancos e non menores por parte do Concello. E ademais que é unha cuestión que vende hai tempo, pero que me insisten que nomeadamente no último mandato. Entón, bueno, simplemente esas cuestións están arriba da mesa, nos trémolas aquí porque creemos que é fundamental que estas cuestións se melloren e, bueno, en todo caso, ainda que creo que non pasaría nada porque derades o voto positivo, sí que nos alegra que, bueno, que esta moción, esta iniciativa de BNG, pois pase, se execute, repito, porque coa vosa abstención permitirá que se aprobe. Non hubiera dito, se ti non hubieras dito que cousas que se fixeron despois de nos presentar a moción, por iso era unha aclaración, non era... Se non, vamos, non tiña por que dicilo, efectivamente, a mí parece ben que traigades, como non, que traigades este tipo de cousas aos plenos, é autocrítica toda o mundo, é dicir, se non decimos que temos todo niquelado no deporte base, seríamos, vamos, sería absurdo, non? É dicir, probablemente haya cousas que se nos queden atrás, claro que hai, non só no deporte base, en moitas cousas. Sin duda, aí coincido absolutamente. Coincidimos. Hombre, e supoño que ninguén que este metido neste mundo pode decir que nada lle queda atrás. Pero, bueno, en todo caso, creo que, como dixen antes, eu xa dixen antes que non pode ser que non sepamos de algún club ou que, bueno, que non se lle haya tramitado. Pode ser, non o sei. Pois se ti dis que é. Entonces, porque o sabes, eu non o sei e non che podo dicir que é. Entonces, pois, oye, para eso estamos, para corregir esas eivas e para que todo este, se pode ser, esa ao 100%. E, por lo tanto, eu creo que nós non estamos negando nada, estamos dicindo as realidades que hai, porque, hombre, tamén teremos que dicir cal é a realidade, senón, igual que vos falades de moitas cousas na exposición de motivos, non? Entón, bueno, eu creo que tampouco está mal que aclaremos que é o que tamén se leva feito e o que se fixo, non? Igual que vos, bueno, pois tentade novos dereitos e dicir que as eivas que hai, lóxicamente, non? Con isto remato. Simplemente, bueno, pois, insistir na idea de que nos alegramos de que esta moción pase e solicitar do goberno local
que o punto 1 desta iniciativa de que se abre esa liña de axuda dotada con cando menos os 15.000 euros para poñer a disposición dos clubs se faga coa máxima celeridade, porque a vida conta de que estamos nun momento no que moitos clubs empezan a tempada, xa a teñen empezada, pois que poidan acollerse a estas cousas pois coa maior celeridade posible. Pero que unha parte desa axuda probablemente xa este executada e ademais hai un presuposto. Temos que non é dicir, 15.000 para aquí ou 20.000 para allá, vamos a ver como está o presuposto e en todo caso será o presuposto do ano que ven, que non é dicir, temos que poñer a disposición 15.000 euros, hombre, primeiro habrá que falar coa interventora. Igual que non teño ninguna dúbida que igual que facemos modificacións de crédito para outras cuestións, poderánse facer modificacións de créditos para estas. En todo caso, a cuestión, eu creo que a moción, unha vez que aprobamos unha moción, non se aproba unha moción para decir que xa está executada. Entendo que os puntos aquí aprobados son os puntos que se van a executar unha vez aprobada a moción, nada máis. Moi ben, alguna cousa máis, Verónica? Non, a favor. Bueno, entonces, a favor, Verónica. A favor propio. Pasamos á seguinte moción, que é a moción de BNG para solucionar os problemas do campo de fútbol de Soutomaior. Entón, nunha das xuntanzas, das varias que tivemos con entidades deportivas, pois sí que é certo que por parte do Club Deportivo Soutomaior pois nos manifestaron que algunhas das carencias que tiñan pois eran simplemente alarmantes, incluso con cuestións de seguridade, tanto para os chavales como para a xente que visitaba o campo. Eles mesmos, ademais, sendo un club deportivo que traballa con moitísimos rapaces, que ten un importante número de rapaces, ademais, unha xente que, como en todas as entidades deportivas, pois traballan de xeito, desinteresado e dedicando moitísimo tempo das súas vidas para que poidan ter esa posibilidade de as mozas e mozos xogar o deporte base ali no seu concello. Entón, o que se nos trasladaba e o que viramos in situ é que moitas das cuestións das que se falaban do campo Graciano Padín pois eran, estou pensando, para poñer un exemplo, que un dos muros de entrada abaneaba abertamente e, segundo me trasladan, isto foi comunicado ao Concello en varias ocasións. Eles digamos que o que nos pediron a nós foi que, dada a situación de risco, de perigo, de esa e moitas outras eivas que había no campo, que a situación que era insostible. Eu non vou entrar agora na guerra de datas. Se isto empezou a solucionarse porque ou non porque, pero sei, e así mo trasladaron, que estas cousas que unha vez que entran as mocións do BNG, non sei, hai unha especie de axilidade. Eu non vou decir que haxe unha cuestión causa-efecto, non o vou decir. Simplemente, eu digo, non, pero esas cuestións, que algunhas que nos trasladan eles, de logo, sí que o miraron así, e, ademais, chama a atención algunhas das conversas que hai despois. Dito isto, varias destas cuestións, a totalidade dos puntos desta moción, dos arranxos que están no campo, son peticións, xa se ve, polo nivel de concreción que hai nas mesmas da propia xunta directiva. Algúnas nos dicen que coas obras actuais se van resolvendo, outras nos dicen que non tanto. Entón, a iniciativa tiña como finalidade que se iniciasen algunhas desas obras. Algúnas sí que é certo que había algún expediente iniciado, outras non. Entonces, nos como o noso objetivo é, unha vez máis, poñernos a disposición destes compañeros, da xente das directivas do fútbol Soutomaior, pois traemos esta iniciativa aquí ao pleno para que se aprobe. No punto 2, cando vos referides aos vestuarios vellos, a cal vos referides? Os que están entrando á esquerda. Os de arriba, que esos foron feitos prácticamente novos, hai 6 ou 7 anos. Bueno, xa,
Non, eran os que habíais se reformaron, quer dizer, os que Bueno, habíais se reformaron. eu non sei se entrastes últimamente ali. Sí, nós... Entré cando entraste ti. A última vez? No, a primeira vez. A primeira vez, non sei, hai anos, Vamos. hai varios anos, pero a última hai semanas, hai escasas semanas. Bueno, aquí é no que é o que falabas antes, quer dizer, aquí hai unha serie de cousas, todas elas que están feitas xa, pero eu, se queres falo de datas ou non che falo de datas, pero Fala se ti me dis que o efecto causa, pois é curioso, non? Quer dizer, o tema das melloras do campo de Candán, o tema do local social e todo eso, xa foi concedido, foi presentado o 2 de febreiro e foi concedido o 25 de xuño, quer dizer, xa é casualidade. E o outro da mellora do alumbrado público e tamén da que quedou atrás, o da coberta da grada, ou non lle deron a mesma importancia, pois tamén foi este do Plan Concellos, foi presentado o 23 de marzo e foi concedida o 13 de xullo, esta foi un pouquiño máis tarde. Non quer dizer, vale, nós aparte de falar con eles tamén vamos ao campo moitas veces e vemos o estadio, incluso a ver partidos, non? Entonces, pois a verdade é que moitas destas cousas que xa non lo di tamén os presidentes e os directivos, incluso os xogadores, pois tamén o vemos, quer dizer que non nos algunhas cousas desas, e por eso xa fixemos pois estes proxectos para ir mellorando. Home, hai que dicir, creo que este campo de fútbol levou unha transformación total en pouco tempo, non se nos pode olvidar todo o que se fixo ali, porque se renovaron, se puxo o césped, os vestuarios que eran vellos, a verdade é que se puxeron novos, bueno, estáse cambiando o alumeado de novo, o local social xa está feito, o tellado da grada estáse tamén para facer agora, se fixeron baños novos, eu non sei cando decides aquí que lle faltan portas aos baños, non sei moi ben ao que vos referides, porque os baños teñen portas, por suposto, e entonces, bueno, non sei a que vos referides moi ben. Mirámbolo, eles ali, pero son as portas dos sanitarios, dos que están para dentro, que non teñen, uns deles non teñen e noutros non abren, había problemas de apertura. Pode decir ali, que teñen as súas portas, quero dicir que fun ali a velos eu mesmo miramos ali, pero poden volo decir eles perfectísimamente. No, quero dicir que non sabía moi ben a que te referías, porque, bueno, últimamente estuve máis do habitual ali, o tema da obra e non sabía moi ben, pero, bueno, en caso, estes son, a maioría das obras están feitas, outras son de pintados e, bueno, que me parece moi ben que o presentes, como digo antes, e moitas máis seguramente vos queres daría descortos, quer dizer, habrá para facer ali moitísimo máis, e seguramente, pois, todos teremos que ir facendo máis do que decides aquí seguramente, non? Como, por exemplo, bueno, da coberta da grada que a alguén se lle pasou, pero está claro que como o que dicía antes, ni está feito ao 100%, ni nunca vai estar feito ao 100%, porque as instalacións deportivas, bueno, por moito que as cuidemos e que as cuidamos e as mantemos e todo o que nos piden, todo o que podemos, pois botamos unha man sempre, pois aí estamos, non? E o Graciano Padín, pois precisamente foi un campo que levou un cambio, diría que moi importante. Por lo tanto, pois vamos facer como nos montón de antes, conhecernos ben, bueno, pero este tipo de mocións podemos facerlas todos os días, todas as horas. A cuestión é que hai, é dicir, claro que sabíamos das obras que se fixeron a ver do Plan Concellos, e claro que, bueno, iso xa non les non sabíamos nos o tema do alumeado. O que pasa que, outra vez, eu, de verdade, percibo unha colisión alarmante, bueno, non sei se é alarmante a palabra, pero, vaya, curiosa, cando menos, entre a perspectiva que dá o goberno local e a perspectiva que nos trasladan xente dos clubs, que vaya, a veces resulta difícil. Que eu, de verdade, creo que é preciso un poquinho de humildade, un pouco de autocrítica, porque, de verdade, que se as cousas, de verdade, fosen como vos as presentades, é que, a ver, esta xente estaríase queixando, non sei por qué. Que vicio. É dicir, aquí hai unhas cuestións de que eu creo que son necesarios. Vamos a ver, entrando no campo, había unha parede enteira que abaneaba.
abaneaba, co risco que se implica. Porque estamos falando dun muro de 2 metros de altura de bloque que abanea, e que hai un risco de que calquera persoa se apoia ali e vai abaixo. Entón, ponen abaixo, un coche de baixo, e dicir, hai cuestións que eu creo que son, con respecto ás obras que se fixeron da obra principal que está facendo ali da oficina, ou estou facendo ali, por certo que tamén me falan bastante diso, e diso tamén falaremos no seu momento. É dicir, era unha cuestión que viñan demandando eles dende hai tempo, pero había tamén moitas outras, a do saneamento, por exemplo, que teñen os vestiarios novos, a da situación na que estaban os outros, pois cuestións de intendencia que teñen moito que ver, pois que con bancos, porterías, etc. É dicir, cuestións de, a veces de que son moi evidentes e que refliten en certos casos, que ni sequera a partida económica para solucionar esas cousas debería ser tan elevada. A veces é unha cuestión, pois de deixadez, se me permitides, como eles mesmos nos din, no mantemento de facer ese tipo de cousas. Entón, eles así non lo trasladan, eu creo que incluso para o propio goberno local sería moito máis positivo ter unha outra actitude, porque creo que non se trata aquí de decir, que fixemos, esta xente está tendo problemas, esta xente está se queixando, eles coñecen mellor que ninguén a situación que teñen, entón, por algo será. Por algo será. Se nos vimos aquí e decimos, que fixemos, non é o que están pedindo. Non digamos que son melloras inasumibles, nin son cuestións, faltas de lógica. É cuestións como que se solucionen os problemas dun muro que abanea, cuestións de que os bancos que están enferruxados se resolvan, cuestións como que poden ter un espazo no que sentarse, ou cuestións como pode haber dos propios vestiarios aqueles, que pedían tamén a súa mellora dos vestuarios da entrada, dos arriba. Entón, son cuestións que están aí e que eu creo que iso que se debe facer por parte do goberno, escoitar e resolver. Se non escoitamos e resolvemos. Aquí non se queixa, estou seguro que nadie de vicio, pero eso seguro. É dicir, se alguén ten unha necesidade, pois, lógicamente, ten que plantexar. E o que digo é, nos atendemos, o día a día, o máximo que podemos. Que poden quedar cousas atrás? Seguro. Que quedan moitas cousas por facer? Seguro. O tema das redes, de todo iso, eu creo que se atenden con normalidade. Que hai un banco enferruxado, habrá que verlo e habrá que pintalo e habrá que sacalo, efectivamente. E iso, eu non nego, eu xa sei que o campo Graciano Pardín nin o de Salgueirón son a panacea, son os mejores de España. Pero, quer dizer, son dignos e cuidámolos, quer dizer, cando hai nada, os vestuarios de arriba, a agua parecía que non tiña presión e tal, se cambiou todo o que había que cambiar para que os vestuarios tuveran agua que teñen que ter. Cando hai problemas de agua quente, se trata de resolver todo, é dicir, o tema do gasoil, é dicir, son cuestións que se atenden con normalidade, porque ademais é a nosa obrigación, ni máis ni menos, é dicir, é a nosa obrigación. Ora, tampouco me pode negar que eu diga, o que facemos, se ti me estás pedindo o que debemos facer, tampouco me negues que eu diga o que levamos facendo, porque senón a mellor parece que temos un abandono total daquilo e iso tampouco é así. Desde logo, as reunións cos presidentes dos clubs non serán poucas as que teño, pero, xa digo, ir ao campo, pois, algunhas veces. Por iso digo que, por suposto que aquí nada se quede sea de vicio e por suposto que me parece moi ben que se fagan peticións. Precisamente algunhas cousas que mencionas conforme ibas falando é que son cuestións que estrictamente eles están dicindo que se podían xestionar dunha outra maneira. O tema de gasoil, por exemplo, creo que iso ahora non é importante, pero que saibas que conforme te escoitaba estánme lembrando do que me decían a min a xente da propia directiva. Se ven ao pleno, eles saberán ao que me refiro. Dito isto, a cuestión, eu creo que, está claro, non? Trátase de que eu creo que estas cuestións son cuestións que, insisto, deben unir. Eu creo que non debe haber unha discrepancia política entre se un campo de fútbol debe estar nun estado ou noutro. Eu sí que creo que, que sí que é necesario que en ocasións se actúe con certa diligencia, se resolvan os problemas con a maior brevidade e que, que cando as propias directivas se dirixen a nós e nos piden
que estes temas se rexistren e se traten e se traballen, pois, bueno, eu creo que por algo. Digo, eu creo que por algo, non? Porque, por que motivo farían senón? Entón, bueno, eu creo que, dito isto, o importante é que se resolva. O importante é que resolvamos con dilixencia e que actuemos todos xuntos, porque aparte, insisto, é algo no que podemos e debemos estar xuntos para resolver este tipo de problemas, nada máis. Nada, eu digo, sempre tan de acordo estamos que moitas, afortunadamente, están resueltas, non? Por tanto, bueno, pues nada, Verónica, votamos? Todo o que iso e os estímulos tamén. O PP abstense. Sí, igual que na outra, nos parece que a maioría das cousas están resueltas e que... Ya temos o punto, claro, o cuarto, non? Punto quinto, expediente, moción de bregar polo saneamento na contorna da Fonte Lavandeira. Dirixironse a nós varios veciños da Lavandeira, ademais, deu esa casualidade que antes de que falasen entre eles, varios por separado se dirixiron a nós, sen ter coñecemento uns dos outros. Bueno, ali estivemos falando con eles, varios, importante, que se queixaban da situación que está a haber na propia Fonte da Lavandeira. A situación que hai na fonte, eu creo que é unha situación, que calquera pode ver, cada vez que, moitas ocasións que pasamos por ali, vemos que hai verquidos directamente ou a propia poza da Lavandeira ou verquidos de fecais que van dar ás parcelas do lado, e iso, obedece a un problema obxectivo que parece ser que ten que ver, segundo eles nos trasladan, cunha fenda nas canalizacións da estrada de arriba e coas dificultades que ten o bombeo para evacuar os fecais que están na fosa séptica. Dito isto, nos creemos que ali, ademais dos prexuizos que isto trae para os veciños, entendemos que é unha zona complexa para a imaxe que iso trae de Arcade. Por ali pasan centos de peregrinos, cada día, probablemente a orde de 50-60.000 peregrinos cada ano, e lóxicamente que nun tramo do Camiño de Santiago que está por Arcade, que se atopen con ese panorama, pois eu creo que non é positivo para ninguén, ademais de padecer os veciños, creo que influe no que a imaxe de Arcade. Os veciños tanto é así que chamaron o Seprona, levantaron unha acta, parece que o Seprona lle comunicou, tramitou o expediente, entendo que o Concello, polas circunstancias que ali están. Eu chamaronme para ali a velo nun dos momentos, e a verdad que era unha paisaxe dantesca. Era unha situación, de ver na poza flotando residuos fecais, e ver, todas as parcelas do lado evacuando de unha maneira que eu creo que non é sostible en ningún barrio, moito máis dun barrio como a Lavandeira, que está atravesado polo Camiño de Santiago. Polo tanto, nós creemos que é algo que se debe solucionar de maneira urxente. É un problema recorrente, non é unha cuestión puntual, é un problema que nos consta, xa foi trasladado tamén ao goberno local en máis dunha ocasión, é un problema que se mantén. Entón, polo tanto, creemos que debemos terlo aquí para que, unha vez máis, se actúe con dilixencia e se resolva este problema dunha vez. Vamos a ver, este tema é un tema que prodúcese, certo, pero non se produce moitas veces. O dos fecales flotando na poza, iso podoche dicir que iso non é dos fecales da general, porque iso é imposible, sabes o que che quero dicir? Ainda que os miraras, a ver se non iban a ser fecales do saneamiento, a ver se iban a ser fecales de outra cousa, porque se miran ben, eu tamén os vin flotando, a ver se non van a ser do saneamento. Iso non quer dicir que non haya filtracións, é certo, hai filtracións, pero unha cousa que haya filtracións e que efectivamente se note que hai unha telilla, e outra cousa que haya fecales, que iso ao mellor nos axudaría a arreglar o problema máis fácil,
porque sería tal. Neste momento, por exemplo, non hai filtración, entón por eso temos un problema, que esa filtración non é fácil atopala, quer dizer, non é levantar unha arqueta e se solucionou o problema, falo da filtración da poza, porque agora vamos ali e non hai ningún problema, non hai ningún problema, está a poza fenomenal, está impecable. Entón, temos un problema dunha filtración que é certo é que algunha vez non é de fácil resolución, é dicir, non é dicir chegar ali, vemos aquí e tapamos, se non estaba, por suposto, arreglado. Portanto, de vez en cuando que pasa ese problema e estamos a ver se detectamos, falo do da poza, non estou falando do bombeo. O bombeo, eu creo que funciona con bastante... Hombre, a veces é como todos os bombeos, é mecánico e algunha vez pode fallar, por suposto, é que eu non nego a maior, é que non podo negar a maior porque é certo, pero, claro, de vez en cuando falla, pero estamos tratando de que sea as menos posibles e arreglala o antes posible, pero non pasa só nese bombeo, quer dizer, pasa nese bombeo e en moitos bombeos, porque son cuestións mecánicas e a veces eléctricas, mecánicas, electrónicas e a veces falla. O outro, xa digo, o outro da poza é un tema moitísimo máis complexo, moitísimo máis complicado. E, por suposto, que esperemos que non sexa debaixo da carretera general, porque entón xa temos un doble problema, non? Pero, bueno, estamos a ver se somos capaces de resolverlo, porque agora que non bota, por exemplo, é imposible saber de onde pode vir. Entón, claro, agora que está... No, é que xa botamos colorante en varios sitios, estamos facendo cousas, estamos traballando no asunto, pero, hombre, eu que vos podo transmitir é que non o temos, claro, nin sabemos de onde pode ser eso, porque non é, que dicir, non sale do saneamiento e vai para a poza, non é eso, é unha filtración que hai en algún sitio e que non damos, pois non é fácil. Teño que reconocerlo que non é fácil. Ben, por suposto que vamos seguir traballando e nos vamos a apoiar a moción. E volver. Lóxicamente, iso, a maior caudal, maior verquido. Lóxicamente, cando chova xa veremos, e vamos a estar ali cando chova, e veremos se se atopa iso ali ou non. Entón, a cuestión, bueno, vale, pero a cuestión é que ali, no propio caño, que se ve na saída da poza, miras sair ao residuo, mírase cando está a poza baixa. O sea, hai o caño de arriba, que ven ali, onde ves perfectamente a canalización que dá a poza. Logo, claro, que hai unha filtración a poza, claro que hai, ali pola canalización. Claro, entón, vamos a ver, aquí a cuestión é que, bueno, tampouco unha cuestión de agora, a filtración, lévase tempo con ela, e xa pasamos épocas de chuvias, xa pasamos épocas de secas, e volven as épocas de chuvias. Entón, a cuestión é que isto hai que resolvelo, e hai que poñerse a resolvelo xa. Entón, bueno, alégrame que o feito de que o goberno apoie esta moción implique, e iso agarde, fiscalizarémolo, un compromiso de resolución deste problema. Entón, eu creo que iso é o que os veciños da Lavandeira demandan de nós. É dicir, que o goberno, neste momento, se comprometa, se xa empezastes antes de servicio, pero a que este problema acade a solución canto antes. E despois outra cuestión, a cuestión do bombeo, é que non é cuestión de avería só, é unha cuestión de estrutura, tamén, desa estrutura que ten o propio bombeo, é dabondo para canalizar todo o que ali vai. E os verquidos que ali se fan. Porque cando satura cada 2x3 e desborda e vai todo as parcelas, é porque, bueno, igual non é só que falla a bomba, é igual que non dá abasto. Bueno, é igual que satura, soborda, e non dá, porque aparte, curiosamente, tamén cando se produce o sobordamento, o verquido. Quer dizer, son poucas casas, por eso digo que... Bueno, cando se produce ese verquido, tamén cando hai as épocas de chuvias. Entón, esas cuestións, e aparte é unha fase ética entón que está sellada, pero entón, estas cuestións, a ver, son poucas casas, pero os verquidos son constantes. No, quer dicir que... Sí, sei exactamente as casas que son. No, pero quer dicir, referime que son poucas casas non porque sean poucas casas, sino porque creo que o volumen, o digamos, o caldeiro foi feito en relación ao número de casas que hai ali. A iso me refiro. Entón, lóxicamente, coñezo exactamente as casas que son, e con varios deles. Entón, esta cuestión, cando estamos tendo verquidos constantes as parcelas, a ver, non é só que falle o bombeo,
que iso podeche fallar, todo o mundo que ten ponte na casa como o meu podeche fallar unha vez ao ano, 2 veces ao ano, non sei se, dependendo, bueno, aceptando que nos caudales públicos, polo volume, pues poida ter, pero bueno, non estamos falando diso, estamos falando de verquidos constantes. Unanimidade. Pasamos aos puntos 6, 7, 8 e 9. Punto 6, dación de conta da modificación de créditos 12/8. Se conta. Damos conta dos reparos 7 e 8 de intervención. Bueno, comentario, a xeración de crédito, bueno, nada que decir, se é por xeración de crédito. A ver, vai sendo unha constante, non? Sí, vai seguir sendo. Non, xa faxilo. A cuestión, o argumento supoño, non? Adaptarse a nova lei estas cuestións. Agora veñen, para que o saibamos, veñen en paquetes, Sí, sí. Estamos falando de reparos de 20, 30 facturas nun e 40 e tantas noutras. É dicir, bueno, lóxicamente os reparos a xente hai que pagarlle, os proveedores son as facturas que pagarlle. Agora, desde logo hai que poñerse a funcionar. Eu, mira que mesmo creo que de cara a dilixencia e a axilidade para unha administración como a nosa non axuda en nada, estou totalmente de acordo a nova lei de contratacións. Agora, é de quen é. As cousas son de quen son, teño un pai e unha nai. Estamos de acordo. Non, xa sei, o que pasa é que ti vai votar os partidos que as fan, eu non. Bueno, ti votas ya outros que fan outras cousas. Bueno, xa sei. Entonces, estas cuestións, claro, se hai un incumprimento da lei e non se vas votar, vas pedir o voto para eles, eu non. Entonces, estas Ti cuestións... tamén para os outros. Home, claro. Pois que piden outras cousas, pero cada un pide para quen... Exacto. Eu creo que eso vai... E ademais, pero eu fíxate que creo que o día que teño o nivel de divergencia que ti a veces dis que tes, a veces, despois na práctica outra cousa. Pois eu de verdade plantexaríamo do carné. Pero bueno, é un consello que che dou así en plan de fraternidade. Entonces, estas cuestións... Solo é cando toca gobernar. Que? Esas cousas só pasan cando toca gobernar. Non o sei, eu creo que ás veces hai cuestións que... Porque podemos ver... Non, eu creo que... Onde toca gobernar, verás que pasa o mesmo que pasa aquí. Van os plenos, cos reparos... Hai cousas que só pasan cando toca gobernar. Eu asegúroche que non. Que asegúroche que eu nun partido... No goberno ou na oposición, eu cun partido que ten 900 casos de corrupción abertos, eu custaríame moitísimo militar. Pero bueno, iso é unha cuestión, digamos, de principios, non só de gobernos. É unha cuestión de, bueno, de cada un de vos. Decisións propias que vos debedes avaliar. Nós temolo claro. Aquí vamos. Nós tamén. Calquero diría. Pero bueno, aquí vamos. No tema destes expedientes, eu creo que, a ver, xa a normativa di que temos que cumprir con estas cuestións, que non pode haber fraccionamento dos contratos, bueno, pois eu creo que habrá que adaptarse, e que se non vamos a estar con reparos constantes, e os reparos, bueno, máis alá diso de que son infraccións dos procedimentos administrativos, pois, bueno, pois teñen tamén as consecuencias, en tanto en canto poden implicar en moitos casos retrasos, demoras e demais. Eu creo que estas cuestións, pois entendendo que a adaptación a unha nova lei poda ter os seus tempos, pero, bueno, tamén creo que é un síntoma de dirixencia, de eficacia dun goberno ser capaz de resolver estas cousas. Sí, eu, vamos, teño porque o problema, o tema dos defeitos aquí neste concello nunca, curiosamente, non había reparos. Bueno, pues, a luz hai que pagar e sobre todo os do comercio local, pois hai que pagar. Quer dizer que a nova lei, por suposto que eu non estou de acordo con ela, pero independentemente deso, estemos de acordo non hai cumplida a lei, digo, esa e por tanto, pois este tipo de reparos, que claro, dicía, son por paquetes de 40, que son os de Fenosa, que agora non sei como se chama, gas natural Fenosa, só iso deben ser non sei cantas, porque veñen unha por cada contador, non sei, que debía haber unha sola por todo o concello, pero ven unha por... Entón, claro, ao final xuntamos... Pero, independentemente deso, quero dicir... Non digo chisto porque unha vez cuantificaches noutros lugares por facturas, non por reparos. Entón, digo, porque a veces o criterio cambia en función de que non faga. O importe, sabes que non é... Son moitas facturas, pero os importes, quer dizer, que son do día a día, non?
E isto agora en todos os plenos é o que pasa, de todos os concellos. Se conoces algún onde isto non pase, cando sepas mo dices e entonces trataremos de ir a copialo. Pero de momento creo que... Pero si sei en varios que Sí, teñen moi que non- moi ben avanzadas as licitacións. Xa, pero quero dicir, de momento o mellor pasa o mesmo que pasa aquí. Preguntarei nestas Pregunta e se, alturas. oye, e se o topas... Pero desde logo que licitacións Tamén, de moitos dos casos, das facturas Xa, xa. de algunhas que falabas, que esas licitacións están Sí. incluso de antes da nova lei de contrato estaban feitas, pois si, Sí, se non cuestión fixemos, de- de feito, fixo a Diputación a electricidade en concreto, e quedou deserta. Pero, bueno, está claro que iso é unha cuestión que hai que facer e aí estamos, e os medios son os que temos e a veces, pois, este tipo de expedientes, pois, dan a súa lata. Eu, por min, mañá mesmo, como comprenderás, pois, faime a mí moita gracia ter que levantar reparos, non? Pero, bueno, hai que facelo, tócame e dáse conta, pois, que é o que marca a lei. Pois o punto 8 é dar conta tamén da loita contra a morosidade e o período medio de pago do segundo trimestre. Que tenes aí, e como sempre, pois, bueno, informe de intervención, que hoxe, bueno, non está Elena, está de vacacións, e non pudo vir, por certo. Pois, hai que disculpar. E, se queredes, pasamos ao punto 9 de informes de alcaldía, que son os que tendes na página. E o punto 10 é rogos e preguntas. Sí, bueno, a primeira chegounos un escrito vía sede electrónica que tiña que ver, bueno, con serie de diligencias contra a policía local. Estamos un pouco sorprendidos A nós tamén. con esa cuestión, entonces, bueno, queremos saber que o que pasa con iso e en que situación está. Tamén nos chegou e, bueno, é un escrito que ademais é bastante largo e bueno, estámoslo vendo, pero bueno, en principio hai que é unha cuestión que non se pode tampouco tomar a lixeira e hai que verlo en profundidade. Nós tamén o temos, se supoño que será o mesmo que tendes vos. Eu entendo que non enviastes vos. Sí. Claro. Sí, porque o entregaron aquí. Eu estaba de vacacións, é dicir, sí. Non foi no mes de agosto. Home, cando enviamos, non, porque xa enviei. Cando enviamos, pero cando recibimos, digo. Debe de entrar Xa, cando recibimos. Pero es que o enviaron para que vos lo enviaran. Para que non se nos chegase. Para que se vos reenviara. Sí. Ben, Entón, creo que entregaron en papel. E había un para cada un. Ben, simplemente que se nos manteña informados desta situación, porque é un tema controvertido e parece que serio. Sí, bueno, pedimos o informe á Policía Local e estamos evaluando. Estáse tramitando a cuestión expediente. Ben. No, expediente non, de momento non hai expediente. Non, o expediente, o información, recabando información sobre o registro. Efectivamente. Vale. Ben, hubo unha demora por millonésima vez para executar unha iniciativa do BNG que tiña que ver coa petición desa xuntanza que tiñamos que ter os tres portavoces co Conselleiro de Sanidade para abordar os problemas que temos aquí na sanidade. Executouse ese mandato. Cando se enviou a carta ao Conselleiro pedindo a reunión? O día 6, non? Non o podemos saber. Eu creo que foi o día 6. Se digo 6 ou 7 ou 5, vamos. Eu son, digo isto porque eu non estou falando de en ningún momento puña na parte resolutiva enviar a moción ou a acta á Consellería de Sanidade, senón que estrictamente, e a parte así foi redactado, puña solicitar por parte do goberno local, mandouse a moción, as dúas cousas, enviar a moción e solicitar a entrevista. Solicitar a xuntanza. O día 6... Eu creo que foi, hombre, de memoria podo dicir que se foi o 6 ou que foi o 7 ou que foi, non sei, eu sei que foi a principios cando chegaches. Ben, a cuestión... Pero se che concreta, 11. Ben, a cuestión entón eu creo que levamos
Sí, levamos 2 semanas sen ter resposta por parte do Conselleiro de Sanidade, non? Ben, é vos sábelo. Na ponte de Comboa, tras nós que hai unha baranda que está, bueno, a banea está enferruxada, e din que, bueno, que non é que se mova moito, pero que incluso o oco que deixa, que incluso, bueno, para un neno se caíse, pode ser perigosa. Está máis ou menos a media altura, na metade da ponte. Entón, na metade... eu creo que indo para lá na marxa dereita. Por a que pasan os coches, non? Sí, un das rellas que caen para baixo parece ser que está solta. E, bueno, ten perigo incluso para cortarse e tamén porque abanea dunha maneira seria. Bueno, despois varias cuestións que teñen que ver coas dificultades que nos trasladan profesores, tamén alumnos e pais con respecto á situación do instituto. Dificultades que nos están trasladando, bueno, para a práctica docente, para a xestión diaria do que o alumnado e de problemas que están tendo. Primeiro, bueno, trasladanos da certa premura bueno, para, digamos, cortar a cinta, que implica que, bueno, que haxa moitísimas carencias nas aulas, implica tamén, bueno, pois certas dificultades para a xestión de desdobres e demais, implican, por exemplo, tamén nos din, ademais creo que xa o SOE, ademais li na prensa outro día que se fixo tamén eco desta circunstancia, as dificultades que ten a ver de non ter un espazo para cando chova e no que os rapaces poidan estar, e cuestións que eu que estiven revisando o pleno extraordinario, aquel que convocaramos cando a Xunta introduciu no Concello aquel expediente de instituto de 12 unidades e que nos dicíamos que era moi difícil neses metros cadrados introducir aquelas unidades. Eu, de verdade, recomendo vos que volvades a ver ese pleno e que vos cingades estrictamente a aquelas cuestións que nos puñamos arriba da mesa. Eu creo que, bueno, insisto, son necesidades que nos trasladan os compañeiros, que trasladan os alumnos. E despois, eu creo que é unha cuestión que me consta que tamén estiveches reunido e falando, que ten que ver con cuestións que tamén teñen que ver co instituto, pero que implica unha certa perda de dereitos para os pais. É dicir, hai pais que fixeron matrícula e riscaron na matrícula que houvese comedor escolar. Outros pais, agora mesmo, cando van a executar, cando contan con ese comedor escolar e articulan a súa conciliación familiar, danse conta de que ese comedor escolar non existe. E ademais non é só que non exista, senón que hai dificultades técnicas polas propias dimensións do centro tamén para se levar adiante. É dicir, os argumentos que escutei a toda agora a mí non me valen. É dicir, é certo que na instituto de secundaria non adoita haber comedores, pero non é menos certo que en Ponte Caldelas hai comedor, Como? En Ponte Caldelas hai comedor escolar, por exemplo, en moitos institutos hai comedor escolar. Tomiño, hai comedor escolar... Non, porque boicoteo a Xunta. Porque boicoteo a Xunta, sí, se explico porque tamén se intentou facer estas demandas, e hai, bueno, varios centros de secundaria. Entón, eu creo que, sobre todo, ou cando menos, en tanto en canto, a transición, hai unhas persoas con dereito que, digamos, formalizaron a súa matrícula contando con ese dereito, que se suprima, a ver, eu creo que é dificilmente explicable. A cuestión, ademais, que algúns dos argumentos que hai en Caldelas, en Ponte Caldelas, pois que son absolutamente extrapoláveis a Soutomaior. Ten que ver con que temos núcleos de poboación dispersos. Lóxicamente, para que un rapaz que vai ao Instituto de Soutomaior teña que ir a Aranzo, teña que ir a Moreira, pois implica tamén unhas certas dificultades, por exemplo, para, cando menos, que son os días que máis se fan, os días que se vai pola tarde, poder combinar ali. Estamos falando que na ESO adoita falarse o instituto como adolescentes, na ESO é rapaces de 11 anos, de 12 anos, primeiro da ESO. Entón, estas cuestións a veces hai que valoralas tamén. E o mesmo acontece noutra de cousas co tema dos autobuses. É dicir, a Xunta ven de cargarse paradas en Arcade, en principio, e ademais eu teño para min, eu estive falando cos compañeiros de Cigensino, etc.,
que cun incumprimento da normativa. A normativa establece claramente 2 kilómetros ou que os centros estén fora do núcleo urbano. Claro que iso do núcleo urbano é interpretable, pero que en todo caso nós aí teríamos argumentos como Concello para defender que esas paradas se fagan. Porque, lóxicamente, o Instituto está fora do que é o núcleo urbano de Arcade. Entón, como iso está así na legislación, eu creo que a nos obriga, como institución, como Concello, plantarnos e dizer, non, mira, que un neno de 11 anos non pode ir chovendo ás 8:30 da mañá en inverno de noite só para o Instituto dende o cruce do Ibiza. Non pode ir só. Unha persona que vive na Sesolla un neno de 11 anos ten que marcharse para lá co paraugas chovendo porque se elimina esa parada. Entón, bueno, eu creo que unha cuestión que froito tamén dos recortes, tamén, eu teño que dicilo, da xestión das empresas de transporte para co ensino, porque iso, vaya, é o que ten, axudicar así pola brava, verdade? Entón, claro, cando vemos que as empresas hasta se permiten o luxo de determinar horarios en centros e facer as que fan, bueno, pero eu creo que para esas cousas, para eses abusos, están as administracións, para dicirlle, e hai unha legislación, e os nosos nenos non teñen por que ir chovendo a pé ás 8 da mañán ou ás 9 da mañán porque estes señores dun día para outro din que se cargan unha parada. E moito máis que non temos unha legislación da que podemos botar man. Entón, bueno, a pregunta é, eu entendo que estes problemas son e debían ser compartidos, entendo que a xestión da Xunta é catastrófica, pero eu creo que temos que facer algo, imos facer algo. Iso que é unha pregunta ou foi unha... Unha pregunta con disertación previa. Con disertación previa. Mira, eu reuníme, como sabes, reuníronse comigo os pais do tema do... Bueno, por os dous temas que tratache. Eu, por suposto, que lle mostrei o meu apoio, pero o que está claro é que non depende nin deste Concello nin desta corporación o solucionar ese problema. Eu estuve facendo as xestións que podo con educación no tema do transporte e, bueno, pois a interpretación que fai a educación é distinta a que fan... Estou dicindo non a que fago eu, é a que fai educación. Eu estou vos transmitindo o que a mí me transmiten. Nin estou dicindo que este de acordo con eles. Estou dicindo o que a mí me transmiten. O tema do transporte, que non é que se eliminara unha parada, eliminouse unha parada porque os autobuses ben cheos, é dicir, hai máis alumnos transportados. Non, pero quero dicir, vamos a ver, non é que se eliminara unha parada, senón que os alumnos transportados son máis este ano, parece ser, é que iso é o que me transmiten a min, e, polo tanto, como o número de plazas son as mesmas, e hai máis alumnos transportados, pois hai problemas na última parada, que é a que está máis perto do instituto. Efectivamente, a mí non me parece ben, por suposto, e eu vos estou transmitindo o que a min se me transmite desde educación. É un problema que está aí, que desde me consta que desde a dirección do colexio tamén se están facendo moitas xestións e a ver se pode dar unha solución definitiva, pero non vai depender definitivamente deste Concello. Quero dicir que bueno, da Xunta, vale, pois a Xunta é a Xunta, pero é un tema que non depende da decisión que poida tomar eu ou esta corporación. Iso está claro. Eu creo que hai cuestións que non ten que ver con que nos parezan ben ou mal. É que isto é intolerable. É que intolerable. O sea, que veña un autobús e que diga, é que como veño cheo, pero que estamos falando de caixas de sacos de patatas, estamos falando de nenos. O sea, como veño cheo, paso de largo, pero isto que é? Non, é que a Xunta, aquí temos as competencias que temos, está claro, pero tamén, é anuncio que no BNG iniciamos unha batería de medidas que empezaremos a poñer en marcha xa, con mellor brevidade, para solucionar esta situación, porque desde logo o que non podemos facer é asumir isto como nós non temos competencia, como non imos resolver nesta... como non imos resolver dende esta corporación, pero dende logo isto exixe unha resposta seria, é unha resposta contundente. O que non pode ser é que nos deixen os rapaces ali tirados nunha parada e co argumento que se veñen cheos por autobús, porque os pais deses rapaces pagan impostos para poder ter os dereitos que lle corresponden.
entonces non, é que non se trata de facer chamadas, é que van a ter unha resposta seria e contundente. O sea, son cuestións absolutamente intolerables. E insisto, o da tema das compañías de autobuses, é dicir, é que eu teño serias dúbidas de que a un rapaz que ten unha parada aceptada na matrícula, que se ofertou a esa propia parada polo propio centro, e que se deixe tirado nunha parada, que aí non haxe responsabilidades de outro tipo, que non haxe responsabilidades de outro tipo. Porque que pasa aí? O sea, se os pais están traballando, ese rapaz que pasa? Queda só. Deixamos un neno nunha parada de 11 anos, menor, e porque está cheo o autobús. Pois faz 20 viaxes se fai falta. Porque hai cuestións que creo que trascenden esas cousas. Outras cuestións que decíamos antes. Temos os rapaces do Padín, 20 minutos parados no instituto, mentras recollen os rapaces do instituto. Un rapaz do Padín chegalle, bota creo 40 minutos en chegar a Soutomaior. Vamos a ver, pero isto que é? Porque salen dali do Padín, chegan ali, esperan a 10, cuarto, esperan a que salan no instituto a media, e despois aínda fan o reparto. A ver, que son cuestións que están pasando neste concello e que eu creo que exixe unha resposta seria e contundente. Desde logo, por parte do BNG, que non quede a máis mínima dúbida de que a imos dar, e agardo que sexa unha resposta compartida por toda a corporación. Sí. Tamén temos unha queixa pola situación do tráfico na rúa de Cochón, sobre todo en determinadas horas, que hai algúns aparcamentos por ali que non se dan. Eu lembrame daquilo de que a ausencia de plazas de aparcamento non ia traer problemas, pois parece que está traendo. Isto xa é anterior a eso. Sí, probablemente. Foi anterior. Entón, se coñecedes o problema, simplemente... Sí, hai unha carretera provincial que daremos conta a Diputación. Sí, como? É unha carretera provincial que daremos conta a Diputación. Sin dúbida, además creo que o que debemos facer por parte desta Diputación estou dicindo con toda a cordialidade. É simplemente, pero creo que hai cuestións que máis alá da situación da estrada ten que ver, pois coa cuestións de vigilancia, coas cuestións que haxa, para que parece ser que houbo, pois algunha situación de perigo. Dase, especialmente pola noite, cando é máis sensible o tema. Sí, a min a cuestión parece ser que hai situacións de perigo real, entonces, pois que se solucione a cuestión, pois coa mellor brevidade. De noite e de día, porque a de Moreno quero dicir que estás que día tocar el contario para dicindo que de noite é máis sensible, nada máis. Sí, claro, porque aí cando a xente normal, é hora de dormir, cando ven a xente que é para así. Para nosa banda nada máis.